Din os que entenden moito de cuartetos, de gaitas, destas historias, que cando hai un cuarteto tocando, os entendidos van a ver se soa ben. E din, a ver se están afinados. Ben, pois o grupo que hoxe temos nos aquí presumen de todo o contrario, de tocar, pero cunha afinación totalmente distinta. É o seu cuarto disco xa dentro do panorama musical galego, e sempre con raíces moi aquí da terra. Hoxe tiña que estar aquí 4 persoas máis e non están, e vou dicir por qué. Porque hoxe é o día en que se presenta o disco, tanto no programa Arestora como pola noite en Santiago de Compostela. Era a madrugada do sábado cando tiveron a desgracia 4 membros de sufrir un accidente de circulación. Afortunadamente non pasaron máis aló do susto, están os 4 internados nestes momentos na Policlínica San Francisco de Vigo, e sei que nos están a ver nestes momentos para presenciar a actuación dos seus compañeiros. É unha pena que non estén aquí Xosé María, Santi, Javito e Xurxo, pero vai desde aquí o noso desexo de que se recuperen pronto, e un pouco dedicado para eles este Desafinaturum de Muxicas que hoxe presentamos en Arestora.